Canal Cultura hoxe está na librería Eixo, porque llevamos facer un avance, posto que este libro vaise presentar dentro dunhos días, Agustín, verdade? Cando Si, presentamos Fillos dun tempo? Pois pasado mañá, é dicir, o xoves, a esta mesma hora, ás 7:30 da tarde, aquí na librería Eixo. Así que celebramos a tarde do San Xoán, xa con Fillos dun tempo que, por favor, Agustín, cales son os puntos máis importantes que tratas ti aquí? Ben, este libriño é un feixe de relatos que se está baseado, por unha banda, nas, digamos, historias que na miña infancia me contaban na aldea, tanto nas horas de sexta como nas noites de lareira, etc. Tamén na realidade que eu vivenciei ao longo da miña vida. Eu con este libro de relatos eu non pretendo que sexa ningún produto cultural, que non sexa ningún, digamos, luxo cultural, senón un pouco reflectir a realidade social que viviu os nosos ancestros, é dicir, os nosos pais, avós, etc., ilo, digamos, trasladando ao longo do tempo o que é a situación actual e tamén un pouco unha reflexión sobre o que pode ser ou que se prevé que sexa ou, según a realidade actual, o que sexa, digamos, o futuro da xuventude, é dicir, unha xuventude que se prepara, digamos, moi ben nas universidades galegas, pero que despois ten que desenrolar a súa labor profesional fora de Galicia. Ben en Madrid, ben en Euskadi, en Cataluña ou ben en Europa. É unha xuventude que se vai, pero con ela non se vai só a persoa en sí, que si se vai, senón, digamos, os seus descendentes, no suposto de que os teñan, porque vai ser xa unha nova xeración que vai medrar fora. Entonces aí tamén vemos como, digamos, Galiza, de algún xeito, pois se vai quedando cada vez máis envellecida e non hai ese recambio. Entón sería un pouco nese sentido. Nese sentido, Tamén facer un pouco unha crítica da realidade actual, é dicir, a realidade actual é a que está empuxando a xuventude a que marche nese senso. Isto sería, por decirlo así, recordar eses anos 60, 70, Sí, no que ti és aínda unha persoa moi noviña, e historias que sintes da boca dos teus máis vellos, non? Exactamente, sería un pouco nese sentido. Por exemplo, o tema dos bios bardos, a Semana Santa, Sí, distintos conceptos que te aproveitas para os corvos, pequenos detalles de lendas, non, Agustín? Exactamente, lendas tamén, pois, por exemplo, de que había, digamos, unha trave, era unha lenda, que había unha trave de lume, nun monte, hasta que chega un veciño que estivera moitos anos emigrado en América, e cando, pois, bueno, viña con outra, digamos, cultura, etc., entonces dixo que deso que non era certo, e el foi, digamos, ao lugar ese, porque o lugar ese onde supostamente estaba a trave de lume, ali non ia ninguén, é dicir, aquilo estaba un pouco en plan selvático, non ia ninguén no sentido de que ali non se podía ir porque ia explotar a trave de lume e ian arder todo. É dicir, eso era un pouco, digamos, de conceptos que de algún xeito introyectaba a sociedade. Hai que ter en conta que a sociedade dos anos 50, 60, 70, etc., sobre todo a sociedade rural, tamén a urbana, pero sobre todo a rural, era unha sociedade que tiña, digamos, moito medo, é dicir, estabanlle metendo tanto dentro o eido político como dentro o eido tamén da Igrexa, estabanlle metendo moito medo. Entón, baseábase, digamos, o dominio da sociedade, baseábase en amedrentala. Entón é un pouco tamén nese sentido. Que somos fillos das circunstancias tamén, de alguna maneira. Exactamente. Bueno, pois imos ler o teu libro. Aquí fala dos sobriños, de que éramos nós aquí, porque están estes homes con este tema. De que trata este? Déixame mirar. Este era, digamos,
todos sabemos que despois da Guerra Civil pois houve moitos fusilamentos, non? Sí. Entonces é un pouco nese sentido tamén refletindo esa realidade de fusilamentos que había, e incluso pois a xente que defendera a legalidade da República, pois en moitos casos ian ser, digamos, executados, todos sabemos, sin un xuízo previo nin nada diso, pero é que despois en certos casos tamén lle negaban á familia a posibilidade de enterralos, digamos, no Camposanto. É dicir, eso era unha doble pena, un doble sofrimento para as familias, cando, por outra banda, estaba a Igrexa, digamos, exixíndolle pois todo o seu cumprimento, etcétera, etcétera, pero en cambio os seus seres queridos, despois de ter a morte que tiveran, unha morte injusta, etcétera, tiñan que estar soterrados fora. E non falemos xa pois do que se está aínda descubrindo agora, todas as persoas que aínda están nas gabias. Sí, nas fosas comuns e Exactamente, todas as estas fosas cousas. comuns, todas esas gabias. Era un pouco nese sentido. Moitísimas gracias por recuperar todas estas memorias que son memorias do noso povo, Sí. do noso povo galego. É que son moi recentes aínda, é dicir, Sí, que son que foi onte, como que exactamente, de 70 a 80 anos, é dicir, moita desa xente que a vivenciou, pois aínda vive. Claro que sí. Outra moita xa foi marchando, pero moita xente aínda vive. Xente que se convirten en verdadeiros libros porque Sí, teñen sí, toda sí, unha vida sí. vivida. Sí, que moita van marchando, etcétera, pero moita desa xente aínda sigue viva. Sigue aí. Bueno, pois noraboa, Agustín, Gracias, nada, gracias. mandarvos a todos que aquí o venres ás 7:30, o xoves, este xoves día 23, 23. ás 7:30. ás 7:30 aquí na Eixo. Esperamos a Agustín para vos explicar estes Fillos dun tempo que escribiu con tanto cariño e tanta paixón. Moitísimas gracias, Agustín. Gracias a ti.